como non, darlle as gracias ao Partido Popular por todas as oportunidades que me dou para defender Ribeira, Galicia e España, desde de director xeral na Xunta, diputado no Parlamento de Galicia, alcalde de Ribeira, presidente da FEGAN no seu momento, presidente da Diputación da Coruña e tamén, como non, senador en Madrid. Dito isto, a veces temos que tomar, independentemente das ilusións ou objetivos que teñamos na nosa vida, neste caso, concretamente o Concello, hai que tomar algunhas decisións, en este caso, o motivo da miña renuncia á próxima candidatura ás eleccións municipais de Ribeira é por motivos completamente personales. Non hai ningún motivo político e menos ninguna imposición, como algún quiso comentar ata o momento, non dos presentes que están aquí, que sería unha imposición política, non? Simplemente motivos personales, íntimos meus, e por suposto, permítame que nadie entre na miña intimidade, permítame que o guarden para mí. Como dicía o presidente, vou a terminar a legislatura, estarei de alcalde hasta o 11 de xuño, que é cando entra a nova corporación. Seguirei de presidente local do partido hasta que abra un novo congreso no momento que sea oportuno, e tamén seguirei traballando no Senado en Madrid. Con isto quero dicir que é unha etapa máis da vida. Tamén foron 20 anos traballando en Ribeira na alcaldía. Creo que se fixeron moitas cousas, sempre quedan cousas por facer, pero estarei, ao mesmo tempo, como digo, Manolo Ruiz vai ter o meu pleno apoio, non só o meu, sino de todo o partido. Creo que o 11 de xuño ele será o novo alcalde. Eu vou a traballar arreo, codo a codo con ele para que así sexa.